Ben, bueno, ten moito que ver esta proposición non de lei, que digo, esta moción que presenta o Partido Socialista co debate anterior da comparecencia do conselleiro. Por o tanto, eu creo que se algo quedou demostrado é que é imposible ser competitivo se non estamos a altura en innovación e en inversións en investigación tamén, non? Que é algo que seguimos reclamando. Pero evidentemente este ranking de competitividade deixa Galiza moi mal situada. Moi mal situada a nivel europeo, desde logo estamos moi mal situados a nivel do Estado. E vamos a ver, porque entón eu busquei algún tipo de definición clara, non? E non dice competitividade empresarial. E dice habilidade para manter unha posición destacada en determinados mercados que lle permita un crecimento de desenvolvemento económico e social elevado e sostido, facendo fronte á competencia internacional e creando niveis altos de ingresos e de emprego. Evidentemente, Galiza non entraría nesta definición de competitividade. Non é competitiva, xa que non está facendo fronte á competencia internacional e tampouco é capaz de crear niveis altos de ingresos e de emprego. Vamos a ver se é competitiva, según a definición académica de competitividade. E di, feitos e políticas que determinan a capacidade dunha nación para crear e manter un entorno que propicie unha maior creación de valor para as súas empresas e maior prosperidade para a súa poboación. Galiza non é competitiva. Neste país as empresas non teñen futuro. Vemos como os sectores productivos galegos, acabamos de falar de Freire Mar, pero creo que non hai un solo pleno donde non se traiga un debate sobre o peche de empresas galegas e de sectores productivos galegos. Polo tanto, ni por definición económica ni empresarial, Galiza pode presumir de ser competitiva e de ter unhas políticas competitivas que a sitúe no marco da Unión Europea nunha posición de futuro que mellore a súa perspectiva. Non vou repetir os datos que xa mencionou o voceiro do Partido Socialista en canto a este ranking, pero si está claro de que a posición de Galiza é das peores dentro das comunidades do Estado. E Galiza suspende tamén en algo moi importante. Suspendemos en innovación, suspendemos en investigación, suspendemos en competitividade e suspendemos en algo fundamental, que é o capital intangible. E por capital intangible, o Banco Mundial entende que pode representar ata o 77% da riqueza dun país. É a suma do capital humano, máis a infraestructura institucional, máis o capital social, ou confianza dos habitantes no seu propio futuro para traballar en común. Non temos a Xunta de Galicia, o único que realmente le importa nada é o capital humano. E o vemos coa política que sigue dentro dos propios traballadores públicos. Superexplotados, vilipendiados e maltratados pola propia administración. Mentre a Xunta non valore o capital humano, as empresas galegas non valorarán o capital humano. Mentre o goberno da Xunta non aposte pola innovación e investigación, as empresas galegas non apostarán pola innovación e a investigación. Mentre a Xunta siga apostando polos beneficios en función da reducción salarial e da precarización laboral, as empresas galegas non apostarán por un futuro en base á calidade dos seus produtos, en base á creación de un emprego estable e de emprego de calidade. Polo tanto, é fundamental que a Xunta de Galicia deixe de mirarse para o ombrigo, deixe de darse bicos, deixe de aplaudirse e de sair da prensa para facer súa propaganda, e se sente a traballar pola realidade deste país para sacar a este país da miseria productiva na que está entrando. É importante reter o talento. Fala que é un dos problemas deste país, un dos problemas serios é que ten que reter o talento. E resulta que o goberno español o que fai é comprarlle maletas para que se marchen. Teñen vostedes que centrar unha sola política e definir a política. Teñen que apostar polos sectores productivos e non veñan a decir que é que na oposición non traemos propostas.
non estamos gobernando. O problema que vostedes tampouco están gobernando, o problema que Galicia non está gobernada por nadie. Ese é o problema. Por lo tanto, póñanse a gobernar este país. Póñanse a salvar os sectores productivos galegos. Aposten pola tecnoloxía. Aposten pola innovación. Aposten polas universidades. Vayan en contra da precarización. Salven as empresas punteiras. Salven Freire Mar. Non fagan o mismo que fixeron en Conservas Cuca. Salven o naval público. Temos empresas tecnolóxicamente preparadas, con capital humano preparado. Non desprecien o 77% da riqueza deste país, que é o seu capital humano. Estamos no ranking de capital humano, ese que é gratis, que é simplemente confiar realmente no país e na estrutura productiva e nas súas persoas, nos seus homens e mulleres que loitan por este país. Estamos detrás de Aragón, estamos detrás de Asturias, estamos detrás de Cantabria, de Navarra e do País Vasco. Por lo tanto, a situación xeográfica de Galiza non ten tan importante ni ten tanta influencia como a Xunta de Galiza quere facer pensar. O norte do Estado ten futuro, o norte do Estado ten capacidade para xerar empresas competitivas e empresas que den beneficios, empresas estables que poñan a Galiza no sendeiro do futuro, na converxencia con Europa e non na converxencia con Namibia ou con Croacia ou con países que desde logo non deberían de ser o espello onde nos veremos. Nada. Moitas grazas.